Tyson. Hey, hey. No, sí. Así somos porque el mundo no hizo así. Porque sigo donde siempre como si no sé salir. Libertad para los presos del loquero del civil. Le echamos tanta polla porque de algo hay que morir. Decían que no sería nada y tampoco lo niego. Soy basura blanca y me gustó tu monedero. Le follen al dinero, primo, eso no es un problema. Si tienes 5 dedos, sal y coge lo que quieras. El entorno te come, te devora, te destruye. Te convierte en el malo del que todos los buenos huyen. Cogimos lo nuestro, no creo que sea un pecado. Y si la tierra nos lo dio, ¿quién coño le puso el candado? Estoy tratando de integrarme, volverme sociable, de no dar rodeos antes de entrar al portal persecutoria. Mirando para atrás para cruzar la calle, de no vivir en tensión por las pruebas rastreables. Toda esta mierda apagó el brillo en nuestros ojos. Y si hicimos lo que hicimos, no lo hicimos por antojo. Madre, te lo juro, estoy tratando de adaptarme, pero no vendo un... A música enche as rúas de Ledicia, creando unha atmosfera única que conecta as persoas, unha forma de expresión que é unha ventá á cultura local. As rúas vibran ao ritmo da música nun encontro de emocións. Benvidos, benvidas un xoves máis. Hoxe estou na compañía dun novo invitado, freestyler, integrante de Gallos del Norte. Hola, Marcos. Encantado. Benvido á Caixa de Ritmos. Estamos aquí con Marcos, máis coñecido como Marc neste mundo do freestyle, e como dixen antes, formas parte de Gallos del Norte. Empecemos por aí, se che parece. Que é Gallos del Norte? Pois Gallos del Norte é unha organización que naceu para poder dar impulso a chavales que estiveran involucrados neste mundo do freestyle, as batallas de freestyle. En un primeiro momento concebíase solo como eso, como un team de management, ¿no? de persoas que tiñan un manager e que o manager negociaba pois, os eventos aos que podía ir, os que non podía ir. Incluso organizábanse eventos en colaboración con outras organizacións de fora de Galicia para que, gañando unha competición aquí en Galicia, ti pudieras salir a outra comunidade e ter outra batalla máis grande. Cando empezache, eras un chaval, o sea, dixeche antes... Mira, cando empecé a rapear tiña 13 anos. 13 anos, 12 anos. Daquela cando empezache xa con manager ou podías empezar en plan amateur, de os que hai categorías? Ou... Non, para nada. En aquel momento ti empezas e claro, como coñeces esa modalidade, non? Porque é difícil, porque ao final sempre ten un corte de xente un pouco máis maior, 19, 20, 21 anos, bueno, hai de todas as idades. E claro, nun primeiro momento ti baixas a batallas, se che gusta o rollo, e, bueno, pois podes ir avanzando. Non todos temos un manager, é dicir, en Galicia, mira, por competición, agora mesmo está caendo un pouco do que era antes, pero chegamos a ter 80 apuntados en cada batalla. Entón, os que formamos Galos do Norte, ahora mesmo non te sei dicir o número exacto, pero creo que somos 9 artistas, máis un manager e outra persoa que axuda, ou que é o manager ou o xefe do proxecto. Que pasou no último tempo? Pois que dende Galos do Norte, Gallos del Norte, o que prefeirades, impulsouse máis iniciativa para levar todo o que é este mundo do freestyle a un público máis generalista. É dicir, como comentaba antes, normalmente eso é xente que nos sentamos nunha plaza, rapeamos, e os premios poden ir desde un premio de bote, que tipo 3 euros para apuntarte, ou premios de ir a outra competición máis grande, poder gañar nacionais e incluso subir a liga profesional deste tipo. Pero hai un mundo detrás. Sí, hai un mundo moi grande. Tremendo. Entón, dende o noso punto de vista, como todo tema competitivo, o víamos bastante ben cuberto, inda que ás veces as cousas non se fagan da mellor maneira posible, quixemos tirar e facer un pouco unha labor social. E desde fai un ano e medio, 2 anos, non te sei dicir exactamente, empezamos a meternos en temas pois de xente con discapacidade, empezamos a meternos en temas da terceira idade, que o da terceira idade fai moi pouco, nin 2 meses. Entón, o que facemos en grupos pois de centros residenciais ou na 11, pois ir a xuntar rapaces ou non tan rapaces que teñan unha discapacidade un martes á semana nun centro. Que guai. Facemos un taller para que eles tamén poidan aprender a rapear, que non só rapear, non? Na nosa disciplina
ven moi ligado a expresión tanto corporal como oral, Antes como dixeche falar en público. freestyle, non? Sí, freestyle. Ti falas así como se tanto eu como, non sei os ointes, pero eu polo menos cero, o sea, como moito soname da última entrevista que tive cun poeta, soname as slams, que neste caso eran de poesía. Entendo que é algo parecido, pero con rap, o sea, Mira, é algo parecido, eu cando me pregunta alguén xa máis maior que eu, porque claro, a unha persoa de 20 anos, 30 anos, poido lle explicar máis ou menos a dinámica para que o entenda, pero a persoas máis maiores, como por exemplo meus avós, eu explicolles que é como unha variante das regueifas, non? Que son dous persoas que improvisando, facendo frases ou versos, intentan como dar a volta ao fío argumental que segue o seu rival, non? ajá. Neste caso un pouco máis complexo porque non sempre trata de dar a volta ao hilo argumental, senón que tamén tens que demostrar que sabes rapear. Alguén que non sepa rapear, ainda que sea moi bo rebatindo argumentos, non vai gañar, e viceversa, se és moi bon rapeando, Ter un pouco de cada. hai que ter un pouco de cada. Entonces, o freestyle básase en eso. Non é batallas o freestyle, porque hai diferenzas. O freestyle ti o faz con teus colegas, teus amigos, e aí non fai falla atacar. Pero nas batallas, pois, sí que fai falla gañar porque, o sea, atacar, gañar, porque creo que se estipulou así desde o principio, que esta modalidade non sei cando deu inicio, eu o que sei que os primeiros que apareceron en España foron 2004, 2005. Ajá, o sea, relativamente non. Sí, é relativamente unha disciplina nova. Aínda que o freestyle, como te decía antes, non é o mesmo, eso existe desde fai moito tempo, de feito en Estados Unidos non é freestyle como aquí o entendemos. Aquí entendemos freestyle como non tes nada pensado. En Estados Unidos, anteriormente, non sei se agora sigue así, por exemplo, son cantantes que escriben unha canción e lles pon unha base calquera e as cantan. E vos aquí tedes base musical tamén. Nós nas batallas temos base musical en todo momento, tanto en batallas como en freestyle, como no que sea. Tes que é unha obligación, sen a base, facelo Exacto, que poidas, porque ao final, como ben falábamos antes de entrar aquí, é unha variante musical, non? Claro. Entón tes que ter un acomodar a eso. Fantástico. Pero, quedo alucinada con todo o que pode haber por detrás, con aparte o crecimento. Ti cando empezache, coñecías a alguén que o facía, que con 13 anos picoteas, supoño, non? Decheste conta que se che... Como iniciou isto? Un veciño meu, que vivía 2 pisos por arriba, é un ano máis maior que a min, empezou a rapear e nos baixábamos a xogar ao fútbol. Eu empecé, gústame, non? Chábame a disciplina, entonces empezamos a rapear, pero moi sen maldad, sen un obxectivo, non? Un día dixeron que había unhas batallas e dixemos, bueno, pois vamos a ir por ali a ver que tal nos vai. E claro, como todo no primeiro día non das pé con bola, é como que se mete a xogar ao fútbol. Vas máis a aprender. Non vas tocar o balón. Pero cal é o problema daqui? Que non existe un entrenador, naide te vai dicir vas ben, vas mal, ti tes que aprender, ser un pouco autodidacta, ver a xente que é boa nese momento e pois sacar ferramentas que poidan ser útiles para implementar. Facendo tablas, de alguma forma. Eu, dende os 12-13 anos ata os 17-18, diría máis 18, non salín de Ferrol. É dicir, as batallas que se facían en Ferrol, eran unha cada 6 meses, 5 meses... Viña xente de fora tamén? Non moito, ao principio non moito aquí a Ferrol, sí que é un fenómeno como que estábamos moi aislados tamén por temas de mobilidade. A única cidade que tiñamos cerca era Coruña, e botar mano de Coruña sí que o fixemos algunha vez, pero é verdad que o ambiente que había nesa época era de xente moito máis maior, que iban a outra cousa, quizás as batallas, non? Vale. Entón non o vimos tan factible. E sobre os 17-18, que bueno, xa empezas, algúns ten suerte, tiñen suerte, empecé a gañar. Bueno, suerte de tabla, supoño que... Suerte de tabla, práctica, e empecé a gañar. E un grupo de amigos dixemos, bueno, vamos salir de aquí, de Ferrol, porque agora xa sabemos que existe outra cousa. Entón aí foi cando coñecín Gallos do Norte, antes de min xa había xente. É dicir, eu entrei, despois foi a segunda jornada, non? De xente que entrou aí. Aunque Gallos del Norte é solo en Ferrol ou Gallos del Norte, ten máis... Gallos del Norte comprende a toda Galicia. De feito, este ano incorporamos un chico que é de Valencia. Que non é... Tivemos, non? Discusión, pero
dicir, non sabemos se queremos meter isto porque ao final somos xente de Galicia, quizáis desvirtuamos un pouco o equipo. Hai moita xente que non está en Gallos do Norte, que é galega, que non se sinte cómoda con Gallos do Norte porque a eles gustaría formar parte. Entón meter a alguén de fora víano como un pouco intrusivo, non? Pero ao final saiu todo ben. Genial. Feito o rapaz, este ano no Marisquiño houbo 3 días de batallas, ganou el as 3 Que batallas. guai. O sea, un Encantado. tío. Bueno, ao que viñemos, saímos, coñecen Gallos do Norte, non nos foi moi ben o primeiro día que saímos, fomos a Vigo e eu perdí en cuartos, os meus amigos perderon tamén en octavos de final, que xusto lle tocaron xuntos, despois de facer un viaje tan largo, foi unha putada. Volvín a casa con un pouco de sensación de que, bueno, quizáis na miña cidade pois si tiña un pouco máis de tablas, non? Pero que fora me faltaba. E 2 semanas despois, houve un Supoño que, perdón que te interrumpa, sacarías tamén un pouco máis de enriquecimento, que decir, onde vayas e perdas, por decir alguna maneira, levaste algo, o sea, gañar sempre gañas algo, que Ademais, máis tablas e máis... é moi bonito e que non en todos os sitios se rapea igual, é dicir, en Ferrol, dentro de que cada un ten o seu estilo, hai unha variante, non? Pois que parece que é como rapeos de Ferrol. En Lugo hai unha variante de Lugo, en Vigo unha de Vigo, entón nutres moito. Todos os parques son diferentes. Eu, quizá aí en Ferrol, por a tipoloxía de xente que vaya, apóiame máis a mí, e quizás en Vigo, por o tipo de xente que vai, apoia máis a outros. E o público, lóxicamente, nunha disciplina que é tan subxectiva, non? Porque ao final os que votan... Claro, esa era a seguinte non pregunta. teñen unha formación. Quen decide? O sea, ao margen de que supoño que cando estades aí batallando e veis ti eres consciente de se ganando daste un pouco conta, supoño que estás como machacando un pouco máis ou tal. Cando está moi igualado ou cando tal, quen decide? Os aplausos? No, Como é? sempre deciden xuíces. Normalmente o normal é de 3 a 5. Non poden ser impar, o sea, non poden ser par. Por qué? Porque hai 3 veredictos posibles, o sea, outro, o sea, izquierda, derecha ou réplica. Réplica que sería? Que na batalla añades outra ronda, non? Como un desempate. Exacto, entón por eso ten que ser impar, porque no momento que non se poida dar réplica sempre vai haber un gañador. Ese xurado, quen o compón? Tipo que decías, pois xente de Lugo, xente de Coruña, ou xente del Ferrol, xente de Lugo. Eles de alguna maneira para que sea o máis imparcial posible. Normalmente, dentro da comunidade ou incluso da provincia, hai xente que é habitual vela votando. É dicir, non teñen unha formación, é algo que se mirou fai 1 ano e medio, 2, de intentar formar xuíces para que fora o máis xusto posible, pero ao final é difícil. Entón, o que adoita ser son persoas que están relacionadas co mundo do rap, xa sexa facendo música, que hayan tido pues, un background previo de haber votado outras batallas, ou as persoas que organizan directamente, non? As organizacións teñen detrás unhas persoas que son as que levan todo da organización e normalmente eles elixen aos xuíces e tamén poden claro, ser parte deles. Non sei por que me imaginaba que era un rollo votación popular, sabes? No. É verdad que o público cando dis unha rima boa grita ou apláudeo, iso é un factor que influe aos xuíces, pero os xuíces se supón que ten... Hai onde catalogan o que me dicías antes, no? Que vai ben co ritmo da música, sí, que teña lógica, hai entendo... algúns, por ese o que te dicía, hai algúns que valoran máis o rapear millor, hai uns que valoran máis un hilo argumental máis sólido, depende do xuiz, en verdade. Como vai? Frases cortas, un cuarteto, un soneto, claro, como explícote como, con largo, con corto, hai de todo. É dicir, de feito as batallas normalmente estes formatos intercámbianse, é dicir, nunha ronda é un, nunha ronda é outro. Entón, por exemplo, ti máis eu podemos rapear a 4x4. Que significa 4x4? Pois 4 barras, é dicir, 4 frases. E normalmente na última adoita ir a frase máis forte. Logo 8x8, que son 4 e 4, xa, 8, non? Faz 8 vezes tío, 8 eu. Despois, minutos libres, é dicir, me dá un minuto e eu rapeo do que queira, o outro minuto, rapeo do que queira, e logo volta. É dicir, minuto. Entón, como ti me respondiches, agora empezas ti, aí onde está o e logo respondo eu. fío improvisar máis gordo, digamos, cando che dan ese minuto. Necesitas esa... E despois hai kickback, que é unha modalidade na que desas 4 barras que te comentaba, eu te fago unha pregunta
que tal estivo o teu día, non? E nas 3 seguintes, o que responde ten que dicir como foi o día. Bueno, hai diferentes formatos, logo poden por temáticas, que nunha temática aseguran normalmente que improvisas, porque hai moita xente que as trae de casa, pero eso é normal. Noutras modalidades... Non o sabes previamente que temática non o te sabes, non o sabes. Entón, claro, eso, un amplio abanico de formatos, que hai moitísimos máis dos que te dixen, incluso 2x2, elixir unha parella, entón, claro, é todo... 2x2 refíreste 2 contra 2, o sea, Sí. como se para rollo tenis. Sí, ti colles unha parexa, eu collo unha parexa, e... A ver, Ides vos turnos. a ver quen das que as guai. parellas gana, ¿no? Entonces, bueno, hai moitos máis, ¿no? Pero sería moi Suena largo, moi divertidísimo. longo Vos ir daqui explicar rapeando. todo, sí, sí. Como te preparas para isto? Porque que dis, que a ver, toda a parte de improvisación, si pode ser que con temáticas que se tes un pouco de rodaxe sepas que hai algunha temática que cae, a podes preparar un pouco na casa, pero o resto, como te preparas para No, isto? de feito, unha das cousas máis destacables é que non exiximos non preparar, non? Obviamente, O ideal. hai xente que na súa casa improvisa moito, pero eu tamén o fago, non? Uns amigos, porque normalmente os teus amigos tamén ven dos teus hobbies, non? Xuntase con esa xente, entonces, claro, ao rapear e improvisar, ti xa colles unha soltura que logo tes que traspasar ao parque ou ao escenario, porque eu tamén rapeo no escenario, non? Entón, o normal é iso, si que hai xente máis profesional, que hai como unha especie de formatos en internet, que son, pois, por exemplo, un minuto cada 10 segundos unha palabra, non? Para intentar enfocar o que queres, non? E mellorar no que queres. Entón, algunhas palabras xa as coñeces, xa tes mnemotecnia, que ao final existe en todas as partes da vida, pois aquí tamén. Existen tamén palabras moito máis auxiliares que a outras para poder rimar e apoiarte nelas nun momento que non... Como os comodines, por decir, non? Bueno, en xeral, a preparación é isa. Así que na liga profesional eu coñezo casos de xente que quizáis entrena 4 horas ao día, que eso me parece moito. Que ao final, pues, bueno, esa xente si vive diso, pero Sí, bueno, eu que non vivo diso, profesional entrena. 4 horas non as dedico eu normalmente cando estou con amigos que tamén Está interesantísimo este tema, Marcos. Se che parece, facemos agora unha pequeniña pausa musical, escoitamos un tema e retomamos. Digo que Dios es grande mientras veo un rayito por la persiana que se cuela en la casa, ilumina tu cara de una forma casi divinizada. Esta mañana pensaba en la frase que dijo mi abuelo postrado en la cama, que me traigan las flores ahora que cuando esté muerto no me van a oler a nada. Caí en la planada entre mula y camello como el burro y el niño de la posada. Mierda, se me hace irrespetuoso escribir canciones entre tanto drama. Trijana, los ladrones roban, los shooters disparan, qué pena penita que me da mi pana, que el espacio sea infinito y tú te has quedado pegado a la tana. En otra vida yo estaba con papas a mamá fumando en ciencia avanzada. En esta no hay tiempo ni para un lamento, tengo que cuidar la manada. Trijana, yo no soy nada, si tú me quieres, no te preocupes, tienes para elegir, porque estos cabrones han copiado la mierda que ni a mí me gusta de mí. Copiaste la mierda que no me gusta de mí, ¿sabes lo que te digo, primo? Me han copiado tanto que ya no sé ni quién soy, me han creado una crisis existencial estos cabrones, pero no pasa nada, todos lo regalamos. Pueden hablar lo que hablamos, pero no pueden representar lo que representamos, ¿sabes? Recuerdo la última discusión, porque no quiero olvidarme de tu voz. Los niños han perdido la ilusión, fuma esperando a que llegue el flow. Llorar nunca fue mi estilo, preferí trabajar para no pedirlo. Y estas manos rajas que me gritan dilo, volví a enamorarme de mí mismo. Te quieren ganar el proceso porque para ellos no eres más que eso. Porque para el lobo no es más que un hueso y para el guardia no eres más que un preso. No rompo carácter, soy el mismo detrás que delante. Cuidado con lo que hablas y lo que haces, no tienes licencia para decir cualquier frase. No me señales, movió cielo y tierra y me pides que abra los mares. Ha vendido el traje, ya es parte de la plaza como el David de Miguel Ángel. Y no puedes sacarle, solo van a mirarle la calle en su casa. Cuando nací no sabía que era un perro de caza. Ti contalo así como tan natural, ¿no? Pero eu vexo super complicado, que decir, tes que ter por detrás unha riqueza de linguaxe moi amplia, o sea, a nivel moi enriquecido, moita variable, moito sinónimo, moito dicionario, e despois tamén ter a soltura, que eso, ao fin e ao cabo, creo que non se entrena, o mellor equivócome. Pero, de alguna maneira, hai cousas aí que tedes que ter vos, o sea, que non é unha cuestión de entrenarse.
A pregunta é a seguinte: ti queres que se nace ou se fai Eh, este tipo de profesional? Eu creo A ti. que en todas as profesións, aínda que eu non considero que esta sea a miña, existe un alto grado de talento, que quizás poderíamos decir que un 60%. Importante. Pero, claro, outro 40% é o traballo. Entón, o talento pode existir e ti podes ter ese 60%, o 6 de 6, pero se faltan outros 4 puntos é moi difícil, non? Entón, eu coñezo xente que quizáis a nivel de talento é un 20% do 60 que podería ter, pero como do 40 o ten de esfuerzo de currar, pode acabar chegando máis longe. Eu, por exemplo, non me considero unha persoa que teña especial talento, o que sí, como dicía antes, levo rapeando desde os 12, 13 anos, son 11 anos, 10 anos rapeando. Entón, además as dinámicas de batallas en parque de escenario sempre o mismo, no, pero moi parecido, variando en que zonas xeográficas, non? Entón, ti a xente a coñeces, sabes como xesticular, sabes que tipo de frases dicir, porque ti dentro de esta disciplina tamén tes un personaxe, non? Eu vou ali en calidade non de Marcos. Eu, por exemplo, son unha persoa moi... non podería explicalo sin que soe moi mal. Como te saia. Prepotente, no? Moi prepotente, moi altivo, que eu sempre no contexto sempre te poño por debaixo. A non ser que sexas alguén que por este tema de persoaxes estéis por encima mía. Entón, sei como os avatares, sin decidilo desa forma, salen de forma natural. Sí, é un pouco parecido, un amigo mo dicía outro día, a WWE, sabe o que? Pois claro, aí tampouco se pelexan de verdade, e nas batallas tampouco, non? Si que é verdade que hai faltas de respeto, ou pode intentar quedar por encima no fío, pero nunca é unha pelea de verdade. Cando acabades, imagino que diréis todos de festa e tremendo xuntos. Entón é iso, ti aparte de ter todas as habilidades de rapear e de desenvolverte na disciplina, tes que ter un carisma, non? Un personaxe tamén montado para que a xente o compre, porque canto a xente máis vaya contigo, os gritos máis van contigo, e os xuíces, ao final, aunque deberían ser imparciais e totalmente fríos, é imposible porque en casi todo é imposible. Sí. Entón, é moi importante. Que guai, que guai. Antes falabasme do tema de variantes xeográficas. Que diferencias notas? Por exemplo, ti xa tes ido por varias partes de España, xa non só de Galicia, tes ido a rapear a Valencia ou algúns outros sitios. Que notas de diferente? Dicías que teñen a súa propia forma, nós temos a nosa propia forma. Mira, por exemplo, en Galicia, aínda que o que te dicía, os estilos é unha riqueza enorme, somos moi de rapear, como te dicía, altivos, moi... Notase a retranca galega, non? A retranca, aí está. Tamén é derivado de outros costumes que van fora do rap. Por exemplo, agora en Alicante hai como unha especie de escola moi nova que xa non queren rapear con as rimas consonantes típicas. Queren facer rimas asonantes ou incluso disonantes, que non riman. No sur, por exemplo, en Andalucía, tamén son moi dun estilo directo, de picar, de, bueno... Sí, moi andaluces. Moi andaluces. En Cataluña, por exemplo, gustalles moito fluir a base, non ir tanto a atacar. En Madrid, por exemplo, tamén son moi de conceptos, de rapear bonito. Entón, máis chulapo todo, claro, máis madrileño. Claro, encontras coincidencias a nivel sociodemográfico con as... Que guai. As propiedades das batallas. Eso tamén é moi bonito. Despois... Coñecer unha cultura a través desto. Eso é o máis bonito. Preguntábache antes que aparte de bueno, cando viaxas, cando vas, aparte de todo ese enriquecimento na propia batalla, do aprendizaje, despois toda esa xente que coñeces, ao final son amigos do mismo xénero que a ti, que marchades de festa, que ao final quédate un... Mira, de feito, unha gran parte dos meus amigos, un 60%, 70%, coñecinos rapeando, que en principio incluso toca rapear con eles, dos meus mellores amigos. Eu en contra, ¿no? Levándonos mal, dicindo, pero que me miras mal, non sei que, e agora é un de mis mellores amigos. Entón, o nivel viaxes, sí que creo que é unha reflexión importante, porque moitas veces cando te encontras nun punto de que necesitas competir e ser competitivo, como eu necesitaba, pero non estás no punto de que é o máis competitivo, normalmente viaxar é difícil, porque, como dicía, a xente que coñecen, os xuíces son de ali, normalmente as votacións, pois non quedas todo satisfecho que podrías,
Entón, o máis bonito é ir con amigos ou con persoas que hayan clasificado en Galicia contigo e ir de festa. Logo a xente que encontras ali, vas de festa, cando acaba, incluso no mesmo parque estás de festa, Que guai. no mesmo recinto onde se fixeron as batallas. Entón, eu encontrei moita xente que me cae mal, pero a maioría de xente que me encontrei agora mesmo forman parte do meu grupo de amigos sólido. Que guai. Non solamente das batallas. Que guai, que guai. O sea, que dai, claro, vai crecer, que ao final a xente afín Ujú. Antes falabasme do teu personaxe, de Marc, non? Ujú. Como foi crecendo, Marc? Como empezaste ti a ver que eso che funcionaba ou que non? Ou xa foi unha cousa que te surgiu e dixe, ostras, pois este é o meu sitio? Non sei, eu sempre... Porque con 13 aniños supoño que non terás a mesma como agora que te, bueno, pues, como o meu escenario ou como o meu rival, pero daquela empezando... Eu sempre crin que unha das miñas habilidades máis destacadas era responder. Non rapeando, senón facer respostas inxeniosas a calquer problema. Pero eso naces, Eso... Era a retranca, o que te digo a retranca. Entón, claro, nese momento eu intentaba, pero que vai responder un neno de 13 anos a un adolescente quizáis de 20, de 21? Todo era moi difícil. Pero cando, pois con 16 anos, ganas a túa primeira batalla, todo o mundo te ve que levas aí desde os 13, con 17 ganas a segunda, e a partir desa segunda, eu tiven 3 meses, 4 meses, que dentro de Ferrol Coruña non perdí ninguna vez. Que guai. Entón, a partir de aí, todo o mundo creou ao redor do meu personaxe como unha entidade a batir. Entón, que pasa? Cando O sea, que te creou, casi o personaxe te creou o público Sí, máis que... pouco. Cando ti gañas, ou... Claro, a miña forma de gañar sí que era moitas veces pois insultando, picando, metendo, sacando defectos, a xente, aínda que gañes... Hai vídeos por aí, entendo, sí, que sí. nos que te poidan ver, te poidan escoitar. Como te buscamos? Marc VS e... YouTube, en YouTube. Instagram, en YouTube sobre todo. A batalla máis famosa que tengo foi contra o que é campeón do mundo, Ajá. que foi en Coruña, veu el por un organizador que lle pagou o seu monto de diñeiro, fun eu, de 130, 140 persoas, o que chegou a final contra el, fun eu, porque el non tiña que chegar, el xa estaba, Xa era. prácticamente. Chámose Gacir e actualmente... Gaceira, Gacir. Gacir. Actualmente dos, bueno, dos mellores... O sea, que YouTube buscando en Gacir contra Mar contra Sí. Gacir encontramos cousas, Sí. genial. E a partir de aí, pois, YouTube é sabio e Sí, sí, sí. leva todas as batallas. Debe haber máis de, non sei, 120 vídeos, 130 seguro. Que guai. Tiven batallas en Barcelona, nacionais, pero bueno, a máis famosa que teño, que creo que ten 100.000 visualizacións, é esa. Que tal foi esa batalla? Como te senti? Cando foi? Para empezar, cando foi? Foi fai 3 anos na Coruña nunha competición chamada Flash Freestyle. O obxectivo era chegar á final. Ese rapaz viña unha semana antes, había vencido nun torneo internacional en Chile Donde? aos millores. O chico, Gacir, de onde? De onde? Asturias. É de Asturias. Pero bueno, el ten a vida máis que solucionada, vive desto. O sea, se é do mundo, claro. É dicir, é dos que gañan moi ben. Claro, ti nese momento daste conta que o que te decía antes, eu fun a Vigo, perdín en cuartos contra xente de aquí, a semana seguinte foi o de Coruña, a semana seguinte 2 semanas. Eu non me vía nin con posibilidade de chegar á final porque creía que as outras persoas eran mellor que a mí. E cando cheguei á final, sí que é verdade que foi como quitar un peso de encima e dicir, xa estou. Entonces na batalla contra el non diría que fun todo a gañar o que podía. Podía habelo feito mellor, non creo que ganarlle, nunca se sabe, pero non creo porque, lógicamente, todas as persoas que habían vido o parque era xente que non viña habitualmente ao parque, sino xente que quería verlo a él. Entonces, ao verlo a él, eu estaba un pouco de complemento. Entón, sí que deixei un pouco levar, non fixen todo o que podía, pero a experiencia foi increíble. É dicir, é como se agora eu son futbolista e mañá, pois de rebote acabo nun partido contra Messi. Sí, claro. Entón é algo que non esperas, non? Hai unha admiración, entendo. Claro, unha admiración e un temor tamén. É dicir, están grabando aí 600 persoas aquí, vame meter unha paliza e a ver como... Entendes? Entón, sí, pero estou aquí, cheguei, claro, sabes? O sea... Cheguei, fun eu, estuve aí. Entón, claro, eu acabei a semifinal, para mí a semifinal era gañar xa, porque sabía que ese rapaz non ia perder contra mí, en principio.
Pero bueno, creo que o salvei ben e foi algo moi nutritivo. De feito, a partir desta batalla foi cando Pumares, que é o xefe, o manager de Gallos do Norte, contratou comigo para empezar a traballar en conxunto. Ah, que guai. Falas de semifinales, de finales, tal. Como suele ir a... Como subes? Como vas subindo? Como... Mira, normalmente depende os apuntados da batalla, lógicamente, pero tipón que hai 50 apuntados, non? E se fan uns filtros. Batallas de 4 persoas, 2 intervencións cada un. Nesas batallas non se elimina xente. Simplemente se otorga un puntaxe a cada un das persoas que ha batallado. Como un casting, vamos. Sí, como un casting. Despois desos 50, pois imagínate, pasan 16, ou 24, ou 32. E se fan as eliminatorias. Por exemplo, octavos, pois son 4 batallas en cada lado. 4 e 4. Desas batallas, normalmente outra vez, porque en todo hai variantes, un contra un. Dese un contra un, pasa, e vais pasando. Pasa tempo, entendo, claro. Ti és un equipo de fútbol. Exacto. Ti vas de cuartos, pasas cuartos, semis, de semifinal e de final, pois ganas ou perdes. Pois non te ten ido tan mal, o sea, No, ben, sí, moi ben, moi ben. Tema de referencias musicales, referencias, aparte da admiración que me decías de outros chicos como a ti que chegaron ou que, e incluso o mellor que están como a ti, pero que tamén te nutres e tal, que referencias tes? Que sobre todo musicais? Musicalmente, pois musicalmente eu cando tiña esta idade, 13-14 anos, empecé a escoitar Charlie Hijos Bastardos, Nova Mejías, claro, pode ser que quizáis para o público máis general non se sean tan conocidos, non? Porque os artistas urbáns de agora mesmo quizáis teñen outro nivel de visibilidade, pero bueno, sí que son artistas que a mí me marcaron moito. Iván Cano, bueno, unha gran... pero sempre con ese tono underground, no? Dios que te criou, por exemplo, un tema galego. Dios que te criou, sí, pero eu escoitaba rock tamén por influencias de antes, pero cando descubrín esta rama, sí que é verdade que o rock sigue sendo unha das cousas que máis escoito. E a miña música o que me gusta é que me ensine algo ou que eu aprenda a interpretar algo pola música, non escoitala por escoitar. Ajá. E dai creo que tamén sale un pouco o meu personaxe, non? A mí o que me gusta é contar algo. O que me gusta é deixar unha marca. Non tanto que as persoas cando eu este rapeando disfruten, senón que cando eu acabo, pense. Creo que dai as referencias marcaronme a Fiescam. Está genial. Podemos poñer un temiña, se queres. 2024, 25, 26. Con un pasado tan dudoso como el mío. Periquitos enjaulados que hacen pío pío. Debo cuidarme de los charcos, las salpicaduras, que luego llego a casa después que la sangre al río. Y me arrepiento de palabra, pensamiento y obra. Y me presionan desde fuera para que me abra. Y aunque en el curro no pregunten, la gente no es tonta. La sensación de que aunque corro todo me adelanta. No hay desenlace para el nudo que hay en mi garganta. Frías palabras cuando la lengua se me calienta. Estoy currando en ello, ya no culpo a quien me falta. Sé cuando sobro de los sitios, ya vengo de vuelta. Tampoco quiero estar perdido, pero no me importa. Hay turbulencias aquí adentro, no vidas resueltas. Evito el barro y cuando puedo camino en la sombra. Y escucho a Dios diciendo, hijo mío, no te pierdas. Tranqui, hoy no me molesta ni Dios. Me viene el lunes, jodiendo y esnifando por dos. multiplicando, Los fallos se revienta el motor. y yo pensando, Mañana será un día mejor. Invierno 2024, aún sigo alargando horas. La Navidad se acerca, oigo los tiros, tengo balas. Estoy borracho así que no me hinchen más las bolas. Nova, las sogas sujetan nuestras coronas. La luz del sol no ciega otra mañana, vaya broma. Tengo que hacer que curro, están de baja las neuronas. Mi alma se desploma, mi mente desentona. Hay gramos en la tana, empleados sin diploma. Y dame coordenadas que yo tengo la matrix, el punto X. Hoy no va a haber mala praxis. Dame otra velada para chocar contra tu coxis. Que si duele yo mañana invito al Reiki, never tranqui. Que fuese hachís en tu boca para volverte adicta a lo que besas, lo que tocas. Ever fighting, aquí es que toca por pelotas. Es como tener dinero y las zapas rotas. fumando tranqui, Hoy no me molesta ni Dios. me viene el lunes, Jodiendo y esnifando por dos. multiplicando, Fallo se revienta el motor. y yo pensando, Mañana será un día mejor. Estoy hasta la polla de sentir este vacío, de sentir que lo que tengo ya no es mío, que me rajen a ver si sale algo vivo, que me muevo por impulsos, que me muero y no revivo. Tengo frío en todos lados y rechazo los abrigos. Solo sé que quiero a mis seres queridos. Dopamina se me ha ido, me castigo con exilio. Me autoexijo una respuesta y no la digo yo. Vivo en espiral y confundiendo el bien del mal.
Busco pausas pa' fumar porque si no me escapo del lugar a no sé dónde. Me recuerdo que me espere, me percato de mi estado aunque lo tape. Con tu cara de aliciente, soy la mano, la serpiente, soy la estrella del pesebre, me contagio de la gente, soy la cura, soy paciente, me molesta estar ausente, no quiero estar en mi piel. Quedaros mi cadáver, quedaros mi cadáver, no quiero estar en mi piel. Yo soy la cura, soy paciente, me molesta estar ausente, me contagio de mi piel. Fumando tranqui, Hoy no me molesta ni Dios. que viene el lunes, Jodiendo y esnifando por dos. multiplicando. Fallo, se revienta el motor. Y yo pensando, Mañana será un día mejor. Baila, baila dentro de este huracán del odio, puta. Hago mía la agonía, hago mío el agobio. Nadie me dará el calor que encuentro en este frío. Estiro los días porque no me soporto sobrio. Soy nadie, el aire que pasa entre Estamos mis de volta, costillas. despois de escoitar Los Benditos. Por que elegiste este tema? Porque é o último que escoitei. Ah, fenomenal. Vindo comer foi o último que escoitei. Vamos a retomar algo que falamos antes así un pouco por encima do tema de Gallos del Norte co tema social, que é moi noviño, según me dixeche, que empezou desgranalo un pouquiño máis a fondo. Máis que nada, pues, se alguén que nos este escoitando quere saber un pouco máis ou de alguna maneira investigar un pouco máis deste tema ou estar tan en pleno crecimento, contanos. Pois é algo que nin moito menos é cosecha propia mía, senón que isto sae todo de Pumares, que é o xefe o que leva todo o Gallos do Norte, e que planteou unha pregunta, que foi unha pregunta que a todo o grupo nos pareceu interesante. Foi se o freestyle é unha forma de axudar, naceu unha forma de axudar a persoas en riesgo de exclusión e tal, porque ahora mismo está levado a un punto de enfrentamento. Porque é verdade, as batallas, a propia palabra batalla indica que é un enfrentamento. Entón empezou a cavilar. Como podemos facer que esta disciplina axude a xente? Bueno, primeiramente empezamos a dar pasos, pero pasos un pouco por experimentar, non por orientar o que queríamos. Se fixeron algún taller nunha cárcel, de rap, de freestyle, fixemos talleres en centros de día, fixemos talleres inclusive en festas, en campamentos. Creíamos que era unha boa iniciativa e que estaba indo ben, pero pensamos que moitas veces, cando rapaces, pois imagina, de cuarto da ESO tal, van a un taller destos ou ven máis como unha obligación, como que aínda que lles poda acabar gustando, non lles vai aportar algo novo, que quizáis sí, a súa vida, pero non útil, non? Porque a súa socialización xa está coberta, xa teñen os seus amigos, entón pensamos, que grupo vulnerable de población pode ser un grupo ao que esta disciplina lle axude? En un primeiro momento xa saíron pois estas entidades, non? Por exemplo, Adcor, Amicos, bueno, un montón de entidades que se dedican a axudar a persoas con discapacidade. E claro, nun primeiro momento, ti pensas, como vou a plantear un taller? Porque, ao final, rapear non é fácil, non é unha cousa que se aprende un día para outro. Entón empezamos a orientalo desde o punto de vista da expresión corporal, a expresión en grupo, xogos de palabras, non? Empezamos un pouquiño para que eses talleres non foran tanto freestyle, senón de expresión. E ao final, a través dese camiño que lle dábamos coas ferramentas, podían acabar pois rapeando, mellor ou peor, pero rapeando. Entón o bonito de todo isto foi que normalmente, como te dicía antes, en contra das persoas pois adolescentes, cuarto de la ESO ou por aí, que normalmente si teñen o seu campo de socialización coberto, estas persoas non. E normalmente o acompañamento que reciben nos centros é un acompañamento non moi personalizado, Moi genérico, sí. que ao final costa bastante abrirte, costa bastante non excluirte, non? Que o tema que dicíamos antes. Entón, empezamos a ver sinerxias, non? Entre os participantes. E dixemos, joder, isto... O sea, que a acollida foi brutal, Claro, a non? acollida foi brutal, tanto os participantes como as monitores que viñan, como que acababan os talleres e dicían que este rapaz nunca fala. Que guai. Foi o primeiro que empezaba a Despertastes aí un tal. interese. Entón, claro, ese primeiro taller ao que eu fui, que Pumares teño conciencia de que había feito outros, quedei moi sorprendido. En un primeiro momento sales dali difícil, non? Porque ao final son xente que eles están ben, pero ti ves a súa situación e tamén pois toca, non? Sensibilizarse. Nun ámbito como de educación social. Bueno, unha historia que me marcou moito foi unha nena, unha rapaza, non sei canto, tería 15, 16, que era cega, estaba en silla de rodas. Entón, o que nos contaba é que normalmente ela tiña moi
moita dificultade para acceder aos espacios de socialización propios da súa idade. Entón, estes grupos ou estas cousas, según ela nos dixo, foron no mellor do seu día. Entón, claro, quedas coa sensación de se a esta persona lle axudou tanto o que eu fixen, necesito que todas as persoas máximas posibles que Chegar ao estén na máximo súa posible. situación estén aí. Entón, fai 2 meses, eu de momento creo que non dimos ningún taller desta tipoloxía, pero o mesmo Álvaro Pumares, que é o xefe, manager, bueno, non sei se lle gustará que llame Maximus. pero bueno, Máximos, totalmente Máximos. Dixo, bueno, que outros grupos de población vulnerable, visto que estas probas han saído, bueno, probas, que era un proxecto, ¿no? Que pero que Bueno, visto a acollida, sí, ha que diste. saído perfecto, que outro grupo vulnerable encontra unha situación de abandono ou de menos inclusión, pois os vellos. En este caso foi os vellos, bueno, non quero que soe Velliños, digámoslo, o sea, somos así moita xente maior, persoas de anciáns. terceira idade, non? Bueno, fixo esta iniciativa, en vez de Gallos do Norte, Yallos do Norte. Ah, que bueno, que guai. Entón, non sei cando empezará, todo isto podedelo buscar nas redes sociales, Gallos del Norte, Academia Social GN, e Gallos del Norte creo que tamén ten unha conta en Instagram. Que guai. Entonces, a partir de aí podedes informar GN, claro, sí, GN. do que querades. Logo, en Gallos del Norte, aparte de todo este ámbito social, tamén ten a súa parte competitiva, no? Moitas batallas, moitos eventos organizanos eles. Por exemplo, o proxecto máis grande que temos en fai en manos 2-3 anos é organizar unhas batallas no Marisquiño, que é un festival de música moi típico de Vigo. O primeiro ano puxéronos nunha zona bastante complicada, no? Pola hora do día, por a afluencia de xente que había, que non era moita, pero saiu moi ben. Genial. E a xente, xuntou moita xente. O ano seguinte nos deron 3 días para facer batallas nun escenario enorme ao lado da praia. Entón, bueno, é un pouco a función general, tanto social como competitiva de Galos do Norte, aparte de tamén axudar aos rapaces para facer, pagando viaxes, pagando, bueno, en xeral eso. Antes, agora que tocache o tema, entendo que irá tamén según categorías ou demais, cando te toca viaxar. Como funcionas? Normalmente pagadelo vos, según en que categorías teas, se hai unha parte que se financia, non? Hai certos tipos de batalla, por exemplo, a última que gañei eu foi en Coruña, e o premio, no, de gañar esas batallas era todo o bote. Pero o bote non era para ti, era para pagar o teu viaxe, que é avión e aloxamento dun día. Bueno, pois, se chega, se son 90-100 euros, bueno, pois chegou e xa está. Se non, normalmente esas organizacións fan regionales, tanto en Galicia como en Asturias, como en Madrid, como en Barcelona. Entón, o diñeiro que sobre de Barcelona, por exemplo, para pagar un aloxamento, pois... Falas do bote, entendo que é como o que poñedes vos para participar. A inscripción. Vale, Ti tes que pagar 1, 2, 3 euros, 4, 5, que non é o máis habitual, 4, 5, suele ser 3. E dai, todos os que poñan ou que gañen, leva eso. Pode levar o bote ou en competicións que normalmente se realizan a nivel regional, nacional, internacional. Cando ganes a regional, do bote regional, va a nacional. Cando ganes a nacional, si é que é internacional, pagan o viaxe a internacional. Que guai. Outras competicións que vas por iniciativa propia, porque en Galicia non hai todos os eventos que ti quererías, por exemplo, BDM non a hubo, Red Bull non a hubo. Entón, se ti queres ir a esos sitios, o primeiro é que tens que mandar unha proba de selección, se te collen, pois, depende da situación. A mí normalmente, Gallos do Norte me cubrió, en xeral, todas as viaxes, de aloxamento, incluso do diñeiro que se xera nestes talleres, porque ao final nos facemos os talleres, pero non os facemos normalmente gratis. Entonces, desos cartos que chegan a túa man, tamén tens que saber guardar para poder financiar os viaxes clave se ti queres xa. Finalmente, que lle dirías a un chavala, a un grupiño que estén empezando ou que lles gustaría empezar neste mundo? Que consello lle darías con toda a tua experiencia, con toda a trayectoria que tes ti de haber empezado máis tan novo? Que lle dirías? Que teña paciencia. Eu, como te dicía antes, cando estás nun punto competitivo, no que queres ser competitivo, pero quizás non é o máis competitivo, podes chegar a xerar un odio hacia a disciplina, hacia ti mismo, hacia teus compañeiros. Eso é
é moi malo. Normalmente eso chega porque queres que quemar etapas, non queres estar no mesmo nivel desas persoas que desexas ou paciencia, sempre paciencia, porque as cousas non veñen rodadas, e se veñen rodadas, aproveitalo, non? Pero, en principio, paciencia e disfrutar moito. Eu, cando facía estas viaxes, tiña unha sensación como que se non cumplía o resultado que eu había marcado para esa batalla, era un fracaso. Entón, collín... Perdiste de disfrutar claro, todo o demais. Collín unha etapa de 1 ou 2 anos no que quizáis chegaba ás semifinais, pero non gañaba. Entón, ese día que iba cos meus compañeros quedaban de festa, eu íbame ao hotel ou ao Airbnb o que tivéramos, porque non soportaba esa sensación de perder, de... Entón, fai un tempo, non moito, imagina, levo rapeando 10 anos, 11 anos, e fai non moito que comprendín que ao final as viaxes son para disfrutar, as final as viaxes son para aprender, son para formarte, que ao final neste mundo tamén necesitas formación se queres chegar a algo. Entón, creo que a miña resposta serían estes dos pilares: paciencia e disfrutar. Porque a xente que chega, normalmente un 90% ama o que fai che chea, e o que fai vai acompañado de outro. Se queres chegar, non vas a chegar só, nin vas a chegar rápido. Bueno, É o máximo está ben. que podo dicir. Pois un gran consello. Bueno, 2 pilares de gran consello. Vouta por nun aprieto. Atreveste a improvisarnos algo? Bueno, vale. Pois ti a base faz... Eu aquí Poño deixote. o Pois ti que a base, contasnos algo. Antes, aparte, gustoume, como dixeche, a min gustame cando o rapeo transmitir algo, unha mensaxe. Algunha temática en xeral, en Deixote a ti. concreto, Non te vou encasillar, deixote. queira. O temporal, como Gales, como a nos pasaron que pasados, con tal estamos. Chegamos e nos vamos porque somos amigos, pero con alma de hermanos. Temos uno y repartimos. No queremos decir, no vamos ni al vecino. No lo vivimos, no concebimos. Fuera del círculo, no circuló, pero acabamos camino. Que guai, que guai, que guai. Nun cachiño, se queredes máis, xa sabedes. Apoyar. Exactamente. Buscade, que xa dixo antes Marcos que había moitísimo que en YouTube non nos vai quedar. E se vos gustou, pois agora ao final podemos poñer outro temiña que elixamos aquí con Marcos para que vos quede aí as ganas de coñecer un pouco máis este mundo que a min acábame de pasar, estaba yo dicindo a él, un mundo que non coñecía, que no meu caso non son consumidora habitual desta música, ainda que sí que teño escoitado cousas e sí que me teñen gustado. Non era un mundo que realmente tivera este conocimento e pareceume super enriquecedor en todos os aspectos. Alucinei co tema social porque tamén era desconocido. É que nese punto é algo único, diría, que me encanta poder dicirlo en España, unha organización de batallas, incluso un management, levara este concepto ao ámbito social. É que me parece increíble. Aparte, xa continuaremos falando, ou se non xa mo contarás, contarei yo de novo os ointes de Caixa de Ritmos, o inicio este de Yayos del Norte, que me parece super bonito, porque aparte, o sea, seguramente hai xente de edad avanzada que teña esas capacidades ou que nos poidan sorprender, que me parece espectacular. E despois eso, o tema da integración é super bonito, partindo ademais dunha base que desde fora, para xente como a min, que non o parece. Aínda que sí que un pouco que decíamos, bueno, son como as batallas de tal, que non é de verdade e despois son amigos todos. Sí, pero que de inicio choca, porque efectivamente o que se exporta non é, no, por detrás hai outra historia que non ten nada que ver, me parece maravillosa. Darte enhoraboa por todo o camiño que levas, e sobre todo polo aprendizaje que levas, o que me acabas de contar me parece estupendo. Costoute uns anos, pero que agora sí realmente lle estás sacando toda a riqueza o que estás vivindo, o sea, o decir, voume de viaxe, pois non gañei, pero levome todo o enriquecimento de divertirme, da viaxe en sí, de coñecer outros sitios, de formarte, que me decías. Persoas que xa máis houberes conocido, amigos meus que son de Castilla-La Mancha, que non son nunca Castilla-La Mancha. Que guai, que a verdade que precioso. E haber aprendido todo eso, de decir, bueno, pues é que é unha pena, quero decir, ahora estábamos contando, digo, se fora a ti, miro para atrás, digo, jo, que lástima, que aquela vez que non saín de festa polo meu propio enfado, porque, pero que sí, é un mundo que
que a raya é moi delgada, imagino, de manterte competitivo e ao Iso mesmo dependes tempo... de ti, non é un equipo, es ti. Se fallas ti, se gañas ti. Fantástico. Bueno, Marcos, pues mil gracias por esto, Claro. por darnos máis coñecemento. Seguramente Eu volveramos a encantado. coincidir en Caixa de Ritmos, porque aparte quero coñecer a Máximus, que tanto me falache, e aparte quedanos pendiente o tema dos Llallos del Norte, que está empezando, pero eu quero seguir en contacto con este tema, porque sí me parece importante. Onde chegue Caixa de Ritmos, que tamén están facendo, como xa sabes, pois onde chegue que se coñeza e que aparte que a xente que poida apoiar apoie, que non sei se en algún momento... Entendo que ser unha organización ou ser unha asociación, ao fin e ao cabo, que se autofinancia, entendo que en algún momento tamén necesitarán apoio social. Quero dicir, se vos ides a... Pois, por que non? Que se sepa e que hai xente que diga, pois eu teño unha residencia, quero contactar con vos, ou que haxa de alguna forma que a xente poida... Exacto, que todo confluya deso. E nada, mil grazas. Vamos deixar un último temiña que elixiremos agora. Como sempre xa sabedes que abrimos esta caixa de ritmos todos os xoves cada 15 días. Cerramos con Sammy X e Joy Boy. Aí vos lo deixo e, como sempre, que o ritmo te acompañe. Puedo, podré y pude, quiero que reinicie. No mires el pasado y menos mis cicatrices. Sabes, viviré feliz en un mundo de infelices. Moriré sonriendo, o Dios lo dije. Dolores, dolores, dolores. Si estoy bien estoy raro, ¿qué cojones? No tengo capa, un ramo de rosas y bombones, pero tengo jardala y un tarro lleno de flores. Sabes, mi mierda es de oro. Aunque no esté a solas me siento solo. Todos los días todo, me drogo, me río, lloro, muere o mata, plata o plomo. ¿Qué lo vas a hacer? No que lo intentas. Lo que no sepas como Jimmy te lo inventas. Estoy por irme pero solo como Link buscando a Zelda. Y lo que tenga que venir, que venga. Si es que me pongo a pensar y me importa toda una mierda. Vuestros males ni me joden ni me alegran. No me estires de la lengua, dame alas, dame ganas, dame fuerza, dame. Pero no me quites sin vergüenza. No sé si compensa, te cambio siempre y nunca por a veces. Mis besos por tus gilipolleces. Lo que es por lo que parece. Lo que tienes por lo que te mereces. Tengo más razón que culpa, más respuestas que preguntas. La vida es injusta, hijos de puta. Yo voy alegre por la vida como un cantante de rumba. Pero me saludas siempre o no me saludes nunca. Puedo, podré y pude, quiero que requise. No mires el pasado ni menos mis cicatrices. Sabes, viviré feliz en un mundo de infelices. Moriré sonriendo, os diré, os lo dije. Puedo, podré y pude, quiero que requise. No mires el pasado ni menos mis cicatrices. Sabes, viviré feliz en un mundo de infelices. Moriré sonriendo, os diré, os lo dije. Sabes, viviré feliz en un mundo de infelices. Moriré sonriendo, os diré, os lo dije. Viviré feliz en un mundo de infelices. Moriré sonriendo, os diré, os lo dije. Moriré sonriendo, os diré, os lo dije. Moriré sonriendo, os diré, os lo dije. Viviré feliz en un mundo de infelices. Moriré sonriendo, os diré, os lo dije.